acceso eles van abaixo. E ao contrario, o día que aparece eso, van a aparecer moitos lectores e van a demandar os libros que se compran a 3.000 pesetas. O sea que non está a editora nacional en contra das editoras privadas. Eu montei unha editora privada e aí sigue funcionando. A pena é que non me deu tempo, non puiden facer a editora nacional, porque hoxe habería en Galicia, creo que máis editoras privadas, ademais da nacional. E despois tamén outro tema que tratache, que é o de traducir ciencia, porque a Asociación de Traductores tamén ten corre un pouco porque sí, o tempo nos vai ver. A Asociación de Traductores cada 2 anos fai un simposium e o último que fixemos en Nadal foi traducir ciencia ao galego e realmente estamos empezando a facer pois algunhas cousas interesantes. Por exemplo, a estructura das revolucións científicas de Tomás Kuhn, que é un libro clásico do mundo científico, xa está traducido gracias ás influencias que a Asociación de Traductores tivo na Universidade de Vigo. E dentro de moi pouco vai estar traducido un que ainda non está traducido ao castelán, que é O Universo Elegante, unha obra de divulgación científica, física, que é un bestseller en Norteamérica, de Green. Estáse traballando para publicala moi pronto tamén aquí en Galicia. Bueno, pois, dende logo, despois de escoitar a Xulián, pois marchamos con máis enerxía, coas pilas cargadas e con fe no futuro do país e da nosa lingua, e nos despedímonos hasta o próximo día, que teñades unha boa semana, que pasedes ben, e o próximo xoves volvemos na Gabela do Villade. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Ola, moi bo día a todos. Un xoves máis estamos con vostedes neste espacio abordando algúns aspectos do acontecer cultural deste noso ben querido Valmiñor. O pasado venres, día 5, o Instituto de Estudios Miñoranos presentaba o primeiro número da súa revista nun acto público que reuniu a un importante grupo de persoas interesadas e preocupadas polos libros, pola cultura, en definitiva, polo coñecemento da nosa realidade. É esta a razón pola cal hoxe a nosa particular Gabela fará un breve percorrido polas páxinas, bastantes páxinas, por certo, alá para 150, que dan conta de diversas comunicacións de diferentes autores referentes ao noso patrimonio histórico, artístico, turístico, lingüístico, etc., ademais de incluir un capítulo dedicado á creación e outro ás novas do IAN. Este é o noso contido e alá imos non sen antes saudar aos colaboradores habituais que non conta hoxe por motivos de traballo co presentador de todos os xoves Lino Pellitero, pero si están Carlos Méixome. Hola, Carlos. Hola, bo día, María José. Juan González. Hola. Hola, María José, que tal? Pois ben, pasamos xa a falar da revista do IEN, que poden todos vostedes atopala á venda nas librerías ou quioscos da nosa comarca, e da que, en primeiro lugar, Carlos Méixome nos fará unha breve reseña de algunhas das colaboracións que nelas se recollen, non, Carlos? Pois sí, vamos a tratar de sintetizar brevemente, a pesar do perigo que eso supón, algúns dos artigos desta primeira sección da revista, que poderíamos chamar artigos de análise ou artigos de maior profundidade. O primeiro deles é da autoría dos responsables da estación meteorolóxica do IES Escolas Proval, o profesor Salvador Rodríguez. Dende hai moitos anos, Salvador Rodríguez ven recollendo os datos termopluviométricos do Val, arquivándoos nos seus estadillos e remesándolos ao Centro Meteorolóxico da Coruña.
Con estes datos, ofrécenos un panorama do clima do Valmiñor entre 1987 e 1999. 12 anos de precipitacións e temperaturas recollidas en abondosas gráficas que os reflicten. Podemos saber así que o ano máis chuvioso dos escolmados foi en 1987, con 1855,6 litros por metro cuadrado. O ano no que máis días choveu foi en 1993, con 145 días de choiva. O máis caluroso foi en 1997, con 15,4 grados de temperatura media. O día máis caluroso foi en 1995, con 37,5 grados, e o máis frío en 1987, con 5 baixo cero. Moitos outros datos podemos tirar deste útil traballo que agardamos teña continuidade en próximos números da revista de Estudios Miñoranos. Pola súa banda, o arquitecto Xaime Garrido Rodríguez, un bo coñecedor do Val, lembremos agora que foi, por exemplo, durante anos arquitecto municipal de Bayona, e mesmo que pasa boa parte do seu tempo no Valmiñor. Nese artigo, el ofrécenos información sobre os seus achados no Chan do Cereixo, na Portavedra, de unha cantidade aproximada de 200 restos do Paleolítico, entre machados, percutores, bifaces, fendedores, etc., que son testemunhos dos recuados tempos dos poboadores primeiros do Val. O artigo está ilustrado con un gran número de fotografías destes úteis que Xaime Garrido depositou hai anos no Museo Provincial de Pontevedra. Seguindo coa reseña dos artigos desta sección, o compañeiro do Instituto de Estudios Miñoranos, Xosé Lois Vilar, quen, como saben os nosos ointes, dirixiu xunto a Rafael Lores a exposición sobre os petroglifos que percorreu o Valmiñor nestes últimos meses, ofrécenos un traballo de catalogación dunhas insculturas que aparecen no marco dos petroglifos que se denominan muiños naviculares. A importancia dos mesmos é grande, xa que foron empregados na moenda de cereais e plantas psicotrópicas, o cal nos permite datar con máis exactitude a época da realización das esculturas pétreas que denominamos petroglifos. Xosé Lois Vilar fainos unha descripción dos muiños naviculares da Fonte das Vacas en Baredo, Bayona, do de Carreiro en Marzán, o Rosal, do Outeiro das Pereiras en Baredo tamén, do de Monteferro, do de Outeiro da Cruz do Morto en Prado, Morgaráns, e dos da Auga da Laxe en Vincios. Todos estes muiños naviculares estaban inéditos ata a actualidade. Seguimos avanzando e o seguinte artigo é o que nos presentan os profesores Xurxo Pérez Pintos e Xosé María Bouzó. Ofrécenos así un percorrido polos xacementos auríferos entre o Miñor e o Miño e bríndanos información sobre os procesos xeolóxicos de formación do mineral aurífero, así como das localizacións de algúns xacementos de período romano, indicadas tamén nos topónimos referidos a Silias, Ensilias, Bornas, Minas, Covas e mesmo no topónimo de Groba. E, finalmente, para acabar coa miña sección, facemos unha breve reseña do artigo que nos presenta na revista de Estudios Miñoranos Xosé María Ramón Iglesias Veiga, que nos ofrece un documentado artigo sobre a obra arquitectónica de Antonio Palacios en Nigrán. Tanto o Templo do Mar de Panxón como as casas do caricaturista Sileno e de Celso Méndez no areal de Lourido, tamén coñecido como Praia América, inscríbeos ao autor dentro do proxecto de Antonio Palacios de procurar unha arquitectura de raíces galegos, cunha mestura de materiais locais e o estilo pacego medieval que quedou reflectido nas súas obras de Nigrán. Mais na Gabela falaremos en próximos programas con Ramón Iglesias Veiga sobre as obras nigranesas de Antonio Palacios. Moi ben, Carlos, pois a seguir Juan González tamén participará con algún comentario respecto sobre as outras comunicacións. Pois así é, María. Vou falar de dous artigos que tratan sobre o turismo e o Valmiñor. O primeiro toma Bayona como referente e como orixe do turismo de sol e praia en Galicia. A súa autora é Margarita Novo, que é licenciada en Historia pola Universidade de Santiago e profesora asociada na Universidade das Illas Baleares. É natural de Muros, pero está moi vinculada a Carramallosa e, polo tanto, co Valmiñor. Outro autor
Jesús Manuel González, que é doutor en Xeografía tamén por a Universidade de Santiago, é profesor na Universidade das Illas Baleares tamén, é natural de Ramallosa. Seu artigo titulou o desenvolvemento turístico do Valmiñor no contexto territorial do principal foco turístico de Galicia, as Rías Baixas. Saben vostede, 2 artigos sobre turismo e o Valmiñor, curiosamente remitidos dende as Illas Baleares, onde ainda agora estánse a dar conta da necesidade da planificación turística e dun desenrolo sostido racional. De todo isto nos fala Jesús Manuel no seu artigo, non? Que unha comunidade como as Baleares, que sufriu o crecemento urbanístico desmedido e irracional, sobre todo relacionado directamente con terse convertido en destino turístico de masas, tenta agora recuperar a súa esencia propia. E isto non é unha cousa tan sinxela. No Valmiñor, que estamos a tempo de non cometer estes erros, e nas nosas mans aínda está a posibilidade de conseguir ese crecemento sostido que conviva cas nosas costumes e tradicións respectando o medio ambiente e natural propio de Galicia. Aberracións humanísticas como as que están a cometer en Baiona, vésase a entrada da vila, os que se fixeron non fai tanto tempo na Praia de Patos, teñen que facernos reflexionar e sentar as bases do val que queremos para os nosos fillos. Xa centrando un pouco nos artigos, primeiro falar do de Margarita Novo, que fala dunha Baiona como municipio pioneiro do turismo en Galicia, e valora que Baiona sempre subo crear, manter e adaptar a cada momento as correntes turísticas, supo adaptarse, non? Así fala dunha primeira época de desestación entre 1870 e o ano 1900 que baseábase no redescubrimento do mundo natural como fonte de prazer e que a procura de novos espacios de relación social como orixen dese turismo cara a Baiona. Dinos tamén cousas curiosas, fálanos de que nas guías turísticas de finais do século XIX e século XX describíase a Baiona como unha vila que merece ser visitada por ser herdeira dun pasado glorioso que se reflicta nos seus monumentos e construcións, polo pintoresco das súas rúas e prazas, pola beleza da súa paisaxe, polo carácter afable das súas xentes ou pola bonanza do seu clima. A verdade é que pasaron máis de 100 anos, pero as cousas non teñen cambiado tanto e seguimos vendendo algo similar, ¿no? Ahora mismo en Baiona e no Valmiñor. E como decía, por expor algunhas curiosidades que aparecen no artigo, decir que os que viñan dende o centro da península o facían no ferrocarril Vigo-Madrid, que se inaugurou no ano 1883, e que a viaxe duraba unhas 30 horas. Por suposto, faltaba coller a carruaxe ata Baiona, que duraba tamén unhas 3 horas. Creo que iso eran ganas de viaxar, de coñecer o Valmiñor. Tamén nos fala dos precios esta carruaxe Vigo-Baiona, que era de 1 peseta e 50 céntimos ou 2 pesetas. Variaba o precio se viaxabas dentro ou fora da carruaxe, non? Tamén nos fala do precio do ferrocarril de Vigo-Madrid, que increíblemente, pero naquela época tamén había tempada de verán e temporada de verán e temporada de inverno era temporada alta e temporada baixa. E podía ir desde unhas 83 pesetas en primeira clase ás 44 en terceira. Isto non son máis que algunhas curiosidades dun traballo que vai nos levar o pensamento a aquelas fotos antigas de Baiona, co seu balneario na praia da Cuncheira, e da importancia que lo tivo no desenrolo da vila, na construción de hotéis como Hotel La Palma, Hotel Roma ou Madrid, o de seu activo a casino. Todos eles desaparecidos, non? Despois o artigo de Jesús Manuel González, do que xa falei un pouco, pois se realiza máis no Valmiñor dende mediados do século XX, que as novas formas de urbanización como pulo o desenvolvemento socioeconómico, a transformación da paisaxe, a distribución das infraestructuras turísticas ou a consecuencia desta nova dimensión do Valmiñor como destino estacional ou residencia secundaria, que leva a unha nova distribución da poboación activa miñorana con un tanto por cento moi elevado no sector terciario. En resumen, 2 interesantes artigos que nos indican a importancia do Valmiñor como destino turístico a finais do século XIX e principios do XX, e un segundo traballo no que darános as claves ao desenvolvemento turístico no día de hoxe. Eso é todo, María Xosé. Bueno, pois moi ben, Juan. Agora tamén quen lles fala, María Xosé González, quería facer unha reseña sobre o relatorio que leva o título máis difícil de todos, que é a palatalización, despalatalización e ceceo no subsistema de sibilantes da fala do Valmiñor. Con este aparente complicado trabalínguas, o lingüista Enrique Costas profundiza dun xeito científico no comportamento fonético das consoantes sibilantes galegas, isto é, do S, do Z e do X. Este comportamento fonético determinou, segundo este autor, 3 fenómenos caracterizadores do falar miñorano, o que se chama palatalización, pois non é máis que a pronuncia do S nas zonas de seseo como un X. Para poñer un exemplo, en vez de decir cosiña, escoitamos coxiña.
E a despalatalización é o fenómeno recíproco, tamén nas zonas de seseo, sobre todo no seseo da costa, en Baiona oese moi ben isto, en vez de pronunciar xouba, escoítase souba. Isto determina pois a confusión que hai na fala e que logo se pasa a escrita entre o S e o Z e o X. E o último fenómeno fonético que se nos describe é o ceceo, oído con bastante frecuencia pois nos falares do Morrazo, en Bueu e en Cela, por exemplo, escoítase moito, pero, sin embargo, pois é casi inexistente no Valmiñor e consiste en pronunciar o S como a un Z, sobre todo en posición medial, en posición intervocálica. É, pois, esta publicación un importante estudio da nosa dialectoloxía, de lectura un tanto especializada, pero así o requería o nivel para o que foi elaborado no ano 89 para o Congreso Internacional de Lingüística e Filoloxía Románicas, onde se viron representadas, pois, gracias a este artigo, as falas miñoranas. E xa para rematar un último comentario das 5 comunicacións que se agrupan na sección de O meu Valmiñor, 5 voces persoais, tan interesantes como diferentes, que desvelan o seu sentir polo Valmiñor. Así temos desde a recreación ensoñada da orixe de Peitieiros, a onde nos leva a poeta Marta da Costa, como se nacese aquí, entregada en adopción a estas terras do sur, este sur xa evocado coa súa envolvente voz noutros programas desta gabela. Pasando agora pois por un estilo periodístico crítico, non exento desas arroutadas de xenialidade coa que nos acostuma a ledarnos Vítor Viqueira, sen dúbida un Valmiñor o seu onde abondan actitudes obxecto de inspiración para o sarcasmo máis enxeñoso. Pasando tamén pola liña dura da crítica aos nosos dirixentes políticos que, en nome do progreso, di Alfonso Álvarez Cácamo, suprimiron a identidade do Val, trocando areais por cemento, pedra por ladrillo e os nosos nomes por outros alleos. Destacar así mesmo, para finalizar esta breve incursión, os 2 relatorios que nos falan do turismo. Aporta Luís Carlos de la Peña polo futuro deste sector no Valmiñor, o que lle ve grandes posibilidades aínda por desenvolver, mesmo tendo implicadas a outras áreas que viven ao seu redor. Aposta, sen embargo, Serafín Villanueva por outras fontes de riqueza diferentes ou alternativas. Moi crítico este autor co turismo de sol e praia, non vendo para el máis posibilidades e afirmando que está esgotado en sí mesmo, aboga este autor por outras fontes xeradores de riqueza, como poden ser a horticultura, a silvicultura ou a acuicultura, sectores por explorar e que tamén sempre, segundo este autor, lle darían identidade ao Val. E isto é todo o que lle tiñamos que contar deste traballo realizado desde o Instituto de Estudios Miñoranos, desta revista, presentada hai unha semana e que agardemos, como así será, teña continuación no vindeiro ano. Nada máis por hoxe, voltaremos o próximo xoves. Ata logo entón. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves.